O Concello de Muros avanza en obras de mellora en diferentes puntos do municipio. Saneamento na Ribeira do Maio ou en Serres son algúns dos proxectos que se impulsan. Os traballos non se deteñen nos municipios da comarca, polo que é habitual ver obras en desenvolvemento na meirande parte dos concellos. No caso de Muros arrancouse hai unhas semanas o proceso de licitación para a mellora do saneamento na Ribeira do Maio. Ao redor do edificio Certaches, porque a verdade é que ese alcantarillado ten moito tempo xa posto, e ali o chan é como moi areoso, fendeu e está provocando filtracións. Creemos que é unha obra urxente que hai que levar a cabo canto antes e saleu agora a licitación. Tardaron un montón en chegar os distintos permisos necesarios, pero agora que xa os temos xa encamiñamos todo. Ademais, estáse executando xa a mellora do saneamento na Rola, en Serres, estáse executando xa a mellora de saneamento e camiños en Rebordiño. Xa está adxudicada a mellora do saneamento na marxe esquerda da estrada de Serres. Que con esas dúas e unhas cantas obras máis pequenas que xa levamos feitas, eliminamos moitos puntos de verquido temos a esperanza de que quizáis xa poidamos abrir a praia da Virxe do Camiño ao Baño, que era a única praia de toda a comarca que estaba pechada. Para nós é unha lacra. Fixemos moitísimas actuacións de saneamento aí e seguimos para intentar conseguir a mellora da calidade de augas, porque é a única que non dá calidade excepcional. Entón queremos facer aí unha aposta forte. Outro traballo que está en proceso de licitación é a reforma da antiga Escola Unitaria de Serres, que é un proxecto que ven subvencionado con fondos GALP, en o que imos en conxunto con a Disbismur e coas mulleres do sector pesqueiro, que consiste na rehabilitación da antiga escola para facer unha aula sostible similar á do Freixo, pero nun entorno un pouquiño diferente, con unha visión distinta. No que a primeira parte será para os usuarios da Disbismur e a segunda planta será para unha aula de educación medioambiental como tal para o Concello. Ademais, apunta que o goberno local está en conversas coa Deputación da Coruña para a asinatura dun convenio para poder dotar a parroquia de Esteiro dun parque infantil. En condición, sabemos que o parque que hai agora mesmo no Artón pois está moi deteriorado. Non é o Artón non é o mellor sitio para a instalación do parque e temos xa plantexado e proxectado un novo parque que se situaría pois máis cara a Alameda, por ali polo que nós chamamos detrás da caseta de turismo. E ali sí que poderíamos facer un parque ben que de verdade cumpla coas necesidades que ten a parroquia de Esteiro. E sinala que o Concello tamén está a desenvolver melloras en camiños. Rematouse xa unha actuación na parroquia de Louro, nas Laxas, moi demandada pola veciñanza. Hai outras obras de camiños proxectadas en Louro, outras dúas en Tal e outros tantos en Esteiro.